concellos, porque tendo claro que son os centros sanitarios e os centros de servicios sociais os prioritarios a hora de ceder este material, tamén a Xunta de Galicia sabe perfectamente que os concellos desenvolven servicios importantes, necesitan deste material e tamén somos conscientes de que a día de hoxe o único material que están recibindo é o material que lles está aportando a Xunta de Galicia, do propio material do que dispón a Administración Autonómica, e queremos seguir facendo mentras os aportes comprometidos pola Administración do Estado sigan sin chegar ou sigan sin chegar, dende logo, en cantidade suficiente para atender todas as necesidades. Por lo tanto, a Xunta de Jurídicos, dende logo, a primeira valoración é que celebramos que o Goberno Central fixera caso das peticións, especialmente das da Xunta de Galicia, para que non fora unha aplicación abrupta, para que non supusera un peche repentino de todas as actividades económicas, de todas as actividades industriais, porque eso, sen ninguna dúbida, perxudicaría a todas as empresas, as grandes, pero tamén as pequenas, que necesitan, cando menos, un período mínimo para proceder a estos peches.